Señora García Pacín, nunca na miña vida mirei mellor exposto o espírito antidemocrático e antidiálogo do Partido Popular. Vosteu subiu aquí e nos deu unha auténtica lección do que nunca se debería facer en democracia. Chamoulle a oposición demagóxica que se dedica a copiar, que está fora da realidade, que vigo aquí a pasar o rodillo o Partido Popular, que non vai a poder aprobar esta lei porque a oposición vai a pasar o rodillo. Indecente. Dende logo, unha intervención eu calificaría de indecente. Pero que, ademais, isto, desde logo, non ten nada que ver coa integración, co diálogo, coa busca dun consenso. Evidentemente, para nada. Acaba usted de mostrar o PP en toda a súa esencia. Pero, ademais, xa me chama a atención cando lle di o Partido Popular, o Partido Socialista, que presentaron poucas enmendas. Supoño que vostede mesma entende que este proxecto de lei é tan malo que tiñan que presentarse moitísimas máis enmendas, porque senón entendería que vostede pensara que hai demasiadas enmendas para unha lei tan perfecta. Vostede mesma acaba de decir que son poucas para o que nos presentaron. Unha política agraria baseada nunha falta total de análisis da realidade, nunha desidia total de buscar solucións globais, unha política agraria inexistente, porque non pode existir unha política agraria que non fale, que non teña en conta, como se dixe o xa e como temos dito moitas veces, e eu pola miña parte, unha visión global do conxunto do que se quere facer, como dinamizar o agro, como atraer a poboación o agro, como asentala, como ter xente nova no noso agro, como ter unha maior productividade, como poder cubrir as tarefas que non se están cubrindo porque nos quedan só xente maior nun traballo realmente duro como é o da explotación agraria e, polo tanto, como parar a desertización do noso agro. Interés falado con industria para ver como se pode crear no noso rural unha potente industria galega relacionada coa actividade agraria, como se poden producir alimentos de calidade e como esos alimentos de calidade teñen que ter unha cadea de distribución de forma que esos alimentos cheguen aos galegos e ás galegas, porque eu non sei se vostedes saben que en este país é prácticamente imposible comprar produtos do agro autóctonos. É imposible. Un non pode mercar froita galega en ningún sitio. Ven toda de fora. O único que podemos topar, polo menos en Vigo, son os grelos. Fora dos grelos é que é imposible comprar produtos galegos. Pero a vostedes lle dá igual, veñen aquí con parches que non teñen ningún sentido. Ningún sentido. E vemos como os nosos as persoas que traballan no agro en Galiza acaban regalando os seus produtos porque non teñen vías de comercializalos, cando a súa calidade é moi superior. Non admiten as enmendas da oposición, pero tampouco teñen vostedes o compromiso e a suficiente calidade democrática como falar de unha lei como esta con quen a vai a padecer, que son os gandeiros e as gandeiras, coas organizacións ecoloxistas. Non escoitan a ninguén, por eso están solos e por eso van quedar máis solos e por eso acabarán perdendo todos os gobernos no Estado e concretamente o goberno de Galiza pola súa soberbia que desolle a sociedade e que lle impón os seus criterios ideolóxicos a través das leis, que para o único que utilizan as leis, para impoñer ideoloxía e un concepto de país totalmente alleo a maior parte da situación. Pero tamén unha lei que sigue desprotexendo o noso rural e o noso agro das explotacións mineiras e das obras públicas, con unha auténtica, como decía o voceiro do Partido Socialista, un auténtico abuso de todos os condicionantes, de si poderá ser ou non poderá ser, de si se poderá facer ou non se poderá facer, para deixar totalmente máis libres a Xunta de Galiza para que actúe ou non actúe en función de intereses que nada teñen que ver cos intereses do agro nin cos intereses dos labregos e das labregas. Unha total separación, un concepto
totalmente deslavazado do que o noso país, das necesidades, do que son as necesidades do noso sector forestal e do noso sector agrario. Polo tanto, vou apoyar as enmendas da oposición e volvo a lamentar que o Partido Popular na súa soberbia deixe escapar unha oportunidade única para ter un futuro garantido para o noso agro. Nada máis. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista.